Sí, boas tardes. Marea de Vigo estivemos analizando a parte territorializada dos orzamentos xerais do Estado, que corresponde a Vigo en canto a investimentos, pero tamén o que corresponde ao conxunto de Galicia en materia de políticas ecoloxistas, de políticas de protección ambiental, en políticas feministas e de xustiza social. Dende logo, é un fito histórico que estes orzamentos marquen un total de 1.074 millóns de euros para o conxunto de Galicia, o maior investimento en materia social, o maior investimento en materia de cobertura para a política de lei de dependencia, nun momento, ademais, en que despois da pandemia é evidente que na nosa cidade hai unha situación de refluxo preocupante de situacións de emerxencia social e, polo tanto, eses recursos públicos que dende o Estado se van a deitar ás comunidades autónomas en materia de valoración de dependencia creemos que é unha boa nova. Creemos tamén que é unha boa nova a revalorización das pensións que conteñen estes orzamentos, os programas en materia de emprego juvenil e os programas que teñen que ver en torno á cobertura social. Dende logo, gran parte deses programas máis do que van a ser esos 600.000 millóns en materia de dependencia, as políticas activas de emprego van a chegar ao conxunto os vigueses e as viguesas, pero aínda así seguimos pensando que nestes orzamentos se cometen algúns erros recurrentes en materia de investimentos en Vigo. Dende logo, seguimos pensando que volver a pensar que a variante de Cerdedo, unha variante posible, unha variante que pode ter un desenvolvemento constructivo e, polo tanto, tamén orzamentario, un erro. Gran parte dos investimentos que se consignan á Zona Franca, que pensamos que son un auténtico bluff e que este ano tamén quedarán sen executar, como quedaron sen executar no ano corrente. E, dende logo, para a Marea de Vigo debe haber unha aposta por determinados investimentos do Estado que recurrentemente decimos que son importantes. Un deles é a Biblioteca Pública do Estado, 50.000 euros, outro ano máis para plantexar un estudo. Creemos que xa é cansino, que o que tiña que ver ahora mesmo xa é o proxecto constructivo e o deseño desta infraestructura en Vigo. Un gran ausente para nós é o soterramento da VG20 ou a construción de pantallas para evitar o ruído que xenera esta infraestructura nos veciños e veciñas de Navia. Creemos, ademais, que non hai suficiente investimento para a saída sur. É certo que se sigue plantexando melloras relacionadas coa rede ferroviaria, pero xa é o segundo ano que deberíamos ter consignado nos orzamentos políticas importantes en materia de infraestructuras ferroviarias, priorizando a saída sur e incluso creando a posibilidade dun estudo da reutilización e mellora da liña do Millo como alternativa á variante de Cerdedo. E con estas cuestións, dende logo, nos a Marea de Vigo vamos a trasladar unha serie de emendas que creemos que melloran o proxecto orzamentario e que, ademais, están na liña do que sistematicamente ten defendido o Concello de Vigo e a sociedade viguesa. É certo que é un orzamento que en materia social prioriza a cobertura de familias viguesas despois de meses difíciles relacionados coa pandemia, pero sigue habendo grandes ausencias que, dende logo, a Marea de Vigo non vai a ocultar e vai a demandar nos foros nos que temos capacidade de facelo.